Já son 35 as residencias de Ourense libres de contagios, varias delas na nosa contorna. O persoal do Sergas continúa realizando probas a todos os residentes e traballadores de todas as residencias da nosa provincia. Os 11 equipos de recollida de mostras de Ourense, Berín e O Barco de Valdeorras xalevan analizadas 62 residencias públicas e privadas. Das 62 residencias onde se tomaron mostras o consunto de residentes e traballadores, de 51 adelas xa hai resultados. E entre esas 51 a residencias, 35 resultaron libres o 100% de contagio de coronavirus. Entre estas residencias de contagio cero, hai varias da nosa contorna. A de Albetus, en avión a residencia Kerkus de Leiro e a residencia de Nosa Señora dos Ansos en Rivadavia. Ainda estamos a esperar os resultados das probas no asilo de ancians do Carballiño que se fixeron este mesmo fin de semana.